Cando xa o ano 2011, aínda non gozamos dunha sociedade auténticamente igualitaria, democrática, participativa e xusta, que conte con todos os seus membros en condicións de igualdade. Na sociedade actual aínda sufrimos desigualdades por razóns de xénero. Ante esta situación, o BNG ten como obxectivo o logro dunha sociedade na que se dea unha participación total das mulleres, en igualdade cos homes na vida política, social, económica, cultural e nos procesos de toma de decisións. As mulleres temos moito que dicir e que achegar na procura dunha sociedade mellor. En todos os procesos electorais os que concorre o BNG, inclúe no seu programa electoral medidas destinadas a acadar a materialización práctica da igualdade. En todos os organismos nos que está presente o BNG, exíxese o cumplimento destas medidas, ou senón que se establezan convenios de convenios de colaboración se é necesario. O BNG xa desenvolve políticas de igualdade nos concellos nos que ten responsabilidades de goberno e xa demostrou, cando estivo no goberno da Xunta, que este era un tema prioritario. As deputadas e deputados e as senadoras e senadores que saian despois do 20N por parte do Bloque Nacionalista Galego seguirán exixindo desde o Parlamento do Estado actuacións concretas para eliminar as desigualdades por razóns de xénero. Coñecemos os efectos que os ciclos económicos tiveron ao longo do tempo sobre as mulleres. Por iso, nestes momentos de crise, as accións de goberno deben ir dirixidas a evitar a saída das mulleres do mercado laboral, frear o retroceso nos dereitos sociais e impedir a feminización da pobreza. Porque en época de crise aínda é máis difícil ser muller. Aumentan as agresións e o maltrato, a discriminación laboral acentúanse e son as mulleres nas que na maior parte dos casos cargan con todas as cargas familiares e as tarefas do fogar. Debemos ter en conta especialmente a situación das mozas, as que engádeselles a súa condición de muller, a súa condición laboral da mocidade, que nestes momentos soportan contratos lixo, salarios indignos e un futuro incerto. Pero BNG acredita na importancia da participación das mulleres en todos os ámbitos da sociedade. Debemos asociarnos, porque temos moito que dicir e que facer en defensa dos nosos dereitos e intereses. Debemos participar na cultura, sen aceptar valores de sumisión para romper cos estereotipos e coa cultura antropocéntrica. E debemos fomentar e apoiar o deporte feminino. En resumo, o BNG quere promover a participación das mulleres tamén na vida política, darnos visibilidade cun modelo democrático e participativo encaminhado a unha transformación político, social e económica na que as mulleres conten.